Este resultado electoral indicanos que este país xa cambiou, que hai un antes e un despois e que non hai marcha atrás porque hai unha cidadanía unha ilusionada que non se conforma coa realidade deste momento e que quere transformar este país. Unha cidadanía que non se resigna a ver como Galiza vai a menos mentre os outros avanzan. Un país non se transforma de un día para outro. E non só so que temos é unha organización sólida, unida, que se ensancha e que está incorporando a moitísimas eh, máis persoas. Temos ilusión, temos forza e creo que sabemos todos e todas que hai cambios que non son fáciles, pero eso non quera decir que non se vayan a conseguir e imolos conseguir no futuro. Estou absolutamente convencida.